Labrego, un neno rural. A miña pregunta, señor presidente, é se vostede considera que, se fose hoxe ese neno labrego, tería as mesmas oportunidades que tivo vostede e que o levaron a ser hoxe quen é. Coida vostede que hoxe tería as mesmas oportunidades, tendo en conta que o traballo persoal e o seu esforzo poderían ter sido o mesmo? O contexto educativo, o contexto social que estamos, digo eu, a padecer, sería vostede quen de explicarme isto, se considera isto que sería posible? Moitas grazas. Moitas grazas, señora Iglesias. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días, señora Iglesias. Efectivamente, Galicia ten no rural un dos seus grandes sinais de identidade. E eu alégrome que nesta Cámara, polo menos parte da oposición, lle interesen os asuntos que creo que lle interesan a maioría dos cidadáns, que é a situación do rural en Galicia, e se hoxe estamos mellor ou peor que fai uns anos desde o punto de vista das posibilidades dos que naceron ou dos que viven no rural. Señorías, é verdad que o rural, considerando como tal os concellos de menos de 10.000 habitantes, aí vive o 30% da población en Galicia, aínda que representan o 82% do total dos concellos. É certo que hai moitos municipios de máis de 10.000 habitantes onde hai moitas aldeas e, en consecuencia, onde hai moito rural. E por iso Galicia, a pesar de que a maioría da población xa vive no entorno do eixo atlántico, sigue sendo, sin dúbida, unha terra basicamente ligada ao rural, ou de forma directa ou de forma indirecta. O obxectivo do Goberno dende o ano 2009, na anterior e na actual legislatura, foi intentar buscar as mesmas oportunidades no rural que nas zonas urbanas. Primeiro, ordenando mellor o rural e, en consecuencia, a maior parte do territorio, a través das aprobacións das primeiras directrices de ordenación do territorio e do primeiro plan do litoral que temos en Galicia. Temos un compromiso agora coa Lei do Solo, que vostede poderá decidir o seu sentido do voto, para ordenar o rural mediante plans básicos, se non é posible mediante un plan xeral, si un plan básico, para facilitar as industrias agroalimentarias no rural, para facilitar o turismo no rural, para agilizar as capacidades de rehabilitación dos edificios no rural e para eliminar o coñecido feísmo que atenta, sin dúbida, contra unha das riquezas máis importantes que ten o rural, que é a paisaxe. O segundo obxectivo, señorías, é mellorar as comunicacións das redes de infraestructuras viarias e o obxectivo que o 80% desas comunicacións da población que vive no rural este a menos de 15 minutos dunha vía de alta capacidade. O terceiro obxectivo tamén se refire a infraestructuras, en este caso tecnolóxicas. No ano 2009, o 71% da población tiña cobertura no ámbito tecnolóxico. Hoxe é o 97%. Pero empezamos xustamente polo rural. No ano 2009 había case 17.000 núcleos de población rural que non teñan ningún tipo de cobertura de Internet. Hoxe, o 93% de esos núcleos teñen cobertura de Internet. Señorías, estamos intentando que se poda facilitar o traballo no rural. E por iso aprobamos a primeira Lei de Montes de Galicia e por iso ten na Cámara a Lei de Mellora da Estrutura Agraria, que ten como obxectivo ou ben cultivar, ou ben ceder, ou ben poñer a disposición do Banco de Terras os terreos que ninguén cultiva pola súa traslación á población urbana. E por último, señoría, nesta lei poderemos ver como os impostos serán cero para traballar no rural. O imposto de transmisións, o imposto de sucesións, o imposto de datos xurídicos documentados e o imposto de donacións. Como ve, señoría, estamos intentando que no rural se poda vivir dignamente. Moitas gracias. Réplica da señora Iglesias Sueiro. Moitas grazas. As medidas non me parecen malas se se toman, pero hai unhas contradicións na súa trayectoria política neste hemiciclo desde que estou eu con respecto a este tema. O partido do que é presidente rexeitou todas e cantas medidas presentou a oposición no debate do Estado da Nación dirixidas a mellorar a calidade do ensino no eido da igualdade de oportunidades. Propostas, señor Feijóo, que se len sen mirar quen as así
asina poderían corresponder a un home como vostede, a un político como vostede, que se define como reformista e progresista. Só a resolución 16 aprobada a AGE no debate fai referencia ao rural desde unha perspectiva xeral de desenvolvemento económico e que remata instando a que os servizos públicos no rural sexan equiparables aos das zonas urbáns. Porén, vostedes rexeitaron crear unha comisión especial sobre o tema neste Parlamento, arguindo que non era necesaria, xa que non vían ningún problema ao respecto. Sinto contradicilo, señor Feijóo, pero se vostede fose a día de hoxe ese neno rural, a imaxe e semellanza de Memorias dun neno labrego, non tería as mesmas posibilidades que tivo vostede, aínda que lle dedicara o mesmo tempo e traballo que, segundo din as súas biografías autorizadas, vostede lle dedicou ao estudio e á superación persoal. Algún deles que fan que no rural non exista igualdade de condicións son longos desprazamentos, deficiencias nos medios técnicos e materiais, por exemplo, no acceso a internet e ás novas tecnoloxías, cos que vostedes pretenden librarse nun futuro do custe dos libros do texto, falta de persoal de apoio que dificulta a labor docente, instalacións deficientes e a aplicación da LOMCE, guarde misión, cree que o rural precisa educarse na competitividade como máxima, cando precisamente, señor Feijóo, usted ten que saber moi ben, o rural é comunidade e solidariedade. Non debería ser ao revés e aprender os urbanitas valores do sostible, cooperación e convivencia. Remato nun segundo. Como se está a menosprezar a lingua galega no medio que sustenta, o reducto no que resiste por aplicar criterios centralistas? Que gaña unha nena ou neno cunha materia dogmática de religión en sustitución doutra que formaba cidadáns con valores de igualdade e dereitos humanos? E xa remato, en que condicións aprende música a nena cuxa profesora non é especialista, pero ten que dar esa materia, ou francés por falta de profesorado? Non, señor Feijóo, vostede non tería as mesmas oportunidades. Moitas grazas. Ten a palabra o presidente da Xunta. Señoría, descoñezo as súas orixes, pero eu podo asegurar que hoxe no rural en Galicia, como non podía ser de outro xeito, hai moitas máis posibilidades que tan só fai 7 anos. Non vamos a falar, lóxicamente, das edades de décadas, pero tan só no ano 2009 había no rural moitos menos servizos públicos que hoxe, a pesares da crise económica. Señoría, vostede me fala do Plan de Desarrollo Rural, que é un documento que temos que aprobar de acordo coas directrices da Unión Europea. Ese Plan de Desarrollo Rural neste momento está dando frutos e hai un acordo asinado entre as deputacións, os concellos e a Xunta de Galicia pola que estamos a dispoñer 25 millóns de euros para mellorar as infraestruturas rurais en Galicia. Señoría, pero non é certo en ningún caso, permítame que lle dé os datos, do mesmo xeito que no ámbito tecnolóxico, e dicen que o 93% dos núcleos rurais que nos atopamos sin cobertura en Internet neste momento teñen cobertura de Internet, empezamos no sur da provincia de Lugo, na Ribeira Sacra, e podo asegurar que coñezo esa zona. Por lo tanto, esos datos, señoría, non son correctos. Pero no que se refire ás linguas, os centros plurilingües, o 29% do total dos centros están no rural. As rutas de transporte escolar, o 51% das rutas de transporte escolar se adican ao rural como non pode ser de outro xeito, aínda que os rapaces disminúen con respecto a esta porcentaxe. Señoría, os usuarios do comedor escolar, o 57% son rapaces do rural. As residencias de maiores, o 36% son no rural. E os centros de día para maiores, o 52% son no rural. Señoría, como pode vostede imaginar, estamos neste momento dando máis servizos públicos a pesar de ter menos cartos que fai unha década. Señoría, vamos a seguir traballando no rural? A resposta é que sí, desde o punto de vista da estructura agraria. Este goberno será o primeiro goberno que exima de pagar impostos por cultivar todas as terras en Galicia. Calquera persona que queira donar ou transmitir ou vender ou deixar en herdanza non terá que pagar impostos sempre que o adquirente o adique a aproveitamento forestal ou aproveitamento rústico. Eso é, señoría, unha medida claramente en favor do rural. Señoría, estamos comprometidos nos abastecementos e nos saneamentos de auga no rural. E sei do que falo porque, como vostede sabe, na maioría das aldeas onde nacimos non había auga nin, por suposto, saneamento.
E por eso, señoría, sabemos como está ou como estaba o rural e queremos superalo. Señoría, estamos plantexando, dentro dos nosos obxectivos de financiamento, acreditar que do mesmo xeito que en Galicia todos os concellos teñen centros de saúde e consultorios, somos a comunidade autónoma con máis centros de saúde por habitante, estamos comprometidos, señoría, a que no sistema de financiamento se considere ese efeito diferencial. Igual que o transporte escolar, ou igual que o avallentamento e igual que a dispersión. Señor Iglesias, con cordialidade lle digo, non estamos nun país idílico. O que si lle podo asegurar é que hoxe no rural hai máis servizos públicos que cando empezou a recesión económica e cando empezamos a gobernar. Moitas gracias, señoría.